O Concello de San Xoán de Río obtivo o distintivo internacional SG City 5050 a favor da igualdade de xénero, converténdose no primeiro da provincia en ter esta certificación. Este importante fito acadouse no marco da norma SG City 5050 e grazas á súa integración no proxecto DIGEP, Distintivo para a Igualdade de Xénero en Povos e Cidades, cofinanciado pola Unión Europea. Este recoñecemento prodúcese durante os 16 días de activismo, xa que hoxe é o Día dos Dereitos Humanos. Subliñando que a igualdade é un dereito fundamental e un piar esencial para o benestar e o progreso do noso territorio. A política local estáse a consolidar como un actor clave na promoción da igualdade, especialmente cando esta se converte nunha liña estratéxica do goberno municipal. Esta norma é a primeira ferramenta que permite implantar, avaliar e certificar un sistema de xestión orientado á igualdade de xénero nos gobernos locais. O seu obxectivo principal é certificar o compromiso do municipio coa igualdade entre mulleres e homes, impulsando a incorporación da perspectiva de xénero en todas as súas políticas e actuacións.